Case un cento de persoas manifestáronse onte pola tarde en Monforte contra a reforma da lei do aborto e en defensa do dereito das mulleres a decidir sobre este asunto, como un acto simbólico no que participaron persoas de toda a zona sur de Lugo. Deceas de mulleres visitaron o rexistro da propiedade co fin de inscribir os seus corpos. Neste acto participaron varias mulleres da comarca de Chantada que valoraron como exitosa a convocatoria que se organizou a través das redes sociais e a través do boca a boca. Entre tanta muller tamén se achegaron algúns homes sensibilizados con este tema que quixeron apoiar as mulleres na súa reivindicación. Esta forma de protesta xa tivo lugar noutras localidades, pero a participación en Monforte foi das máis destacadas. Diversas consignas e pancartas como as que rezaba "Eu son dona do meu corpo" serviron para trasladar o descontento ante a reforma que prevé o ministro Gallardón sobre a actual lexislación arredor da regulación do aborto.